Moi boas noites, un saúdo de Laura Veiga, César Goldi e de Manuel Vicente. Somos o equipo de Efervesciencia. A música é a linguaxe universal da humanidade e a poesía o seu pasatempo e deleite. Isto é de Henry Longfellow. En 1900 visitou Berlín un grupo musical tailandés. Entre o público que escoitou esta música tan exótica estaba o psicólogo Carl Stumpf, un dos pioneiros da psicoloxía experimental. Stumpf participara na comisión Clever-Hans, que tiña como obxeto estudar se eran certas as habilidades dun cabalo que supostamente era quen de sumar, restar, multiplicar, dividir e mesmo ata operar con fraccións. Ao final, Stumpf demostrou que os coñecementos aritméticos deste cabalo non eran tales, senón que atinaba coa resposta correcta ao interpretar os xestos involuntarios que facía o seu adestrador. O can Stumpf era botado para diante, e logo de escoitar por primeira vez esta música thai, decidiu utilizar o seu novo e moderno fonógrafo para iniciar unha investigación sobre a universalidade ou non da música. Foi así como se fundou a Escola Berlinesa de Musicoloxía Comparada. Coa chegada do nazismo, o proxecto veuse abaixo, porque moitos dos colaboradores eran xudeus. E esta aproximación etnomusical caeu no ostracismo. Nos anos 70, calquera idea de pescudar unha universalidade na música era vista con desdén. Pero houve unha excepción, Alan Lomax, co seu proxecto Cantométrica. Enfermandad preguntando de que romería viño, viño da Santa Lilaina, veño. Lomax, o mesmo que visitou Galicia coa súa gravadora en man en 1952. En 2019, o Laboratorio de Música de Harvard creou, tras 5 anos de traballo, unha base de datos con 5.000 cancións de máis de 300 culturas diferentes de todo o mundo. Estas cancións foron analizadas por expertos, algoritmos e público leigo, e atoparon que todas elas poden ser clasificadas en 4 grandes categorías: cancións de berce, de amor, cancións para bailar e cancións para rituais relixiosos. O curioso do experimento é que o público leigo conseguiu identificar con éxito estas categorías mesmo en cancións totalmente afastadas da súa propia cultura. Queredes comprobalo por vos mesmos? Velaquí unha canción do Orinoco, Sudamérica, da tribu Jabae. É un canto de berce, de amor, ritual ou para bailar? Que pensas ti? E agora outro exemplo da mesma categoría. Cambiamos de continente e ímonos a África, Etiopía, a tribu Nimgatom. E rematamos este periplo etnomusical en Asia, en Xapón, cun canto da cultura Ainu. Estes 3 exemplos pertencen á mesma categoría e, como seguramente adivinastes, todos eles son cantos de berce. Para facer honor á verdade destas 4 categorías, cancións de berce, amor, rituais e para danzar, as máis fáciles de identificar son as de berce e as pensadas para bailar. A quen non se lle moven os pés con, por exemplo, esta danza australiana dos Yolgu.
Estes resultados, que avalan a universalidade de certos patróns musicais, foron publicados en Science. Pero a cousa non é tan sinxela. Estes acordes son agradables para todos nós, non si? Chiquemo. Pero estoutros, a que sonche ben disonantes? E que pasa se llos facemos escoitar a unha tribo amazónica como Siname, que apenas teñen contacto co resto do mundo? Pois os Siname identifican perfectamente estes dous tipos de acordes, pero, contrariamente ao que nos parece a maioría de nós, os atopan igualmente agradables. Esta investigación publicouse en Nature en 2016. Neste caso, a cultura condiciona o xeito de interpretar as armonías. Dicía o amigo Longfellow, a principios do século XIX, que a música é a linguaxe universal da humanidade. Pero, a final dese mesmo século, George Bernard Shaw retrucoulle cun: aínda que a música sexa un idioma universal, fálase con todo tipo de acentos. E pode que leve razón. En 2019, un artigo en Current Biology amosou que os bebés franceses e alemáns choran con tons diferentes. Esta noite en Efervesciencia buscaremos os nesos comuns entre música e xenética nunha conversa entre especialistas desas que deixan pegada radiofónica. Benvidos a Efervesciencia, hai outros mundos, pero están neste. Efervesciencia. Doses de ciencias en contraindicacións. Patrocinado pola FECIT, Fundación Española para a Ciencia e a Tecnoloxía, Ministerio de Ciencia e Innovación, unha colaboración da Universidade de Santiago e a Radio Galega. Co apoio da Axencia Galega de Innovación da Xunta de Galicia. Hola, que tal? Pois mira ti, esta noite non estamos nos nosos estudos. E tampouco nun laboratorio, non? Frío. Estamos nun obradoiro artesán de gaitas. Hey, Carballeira! Mira que levamos feitos cientos de efervesciencia e aínda nunca tivemos unha ollada científica á gaita. Pablo, isto máis que un obradoiro parece o Museo da Gaita. Aquí hai nas de todos os sitios, épocas e formas. Hai de todo. Hai de todo, sí. É a maior colección de gaitas que hai no noroeste, seguramente na Península Ibérica. Seguramente, aquí haberá gaitas de todas as épocas. Estará por aquí a gaita máis antiga que se coñece. Hai unha copia. Hai unha copia dela, e de sí. cando data? A original data, a madeira morreu entre o 1426 e o 1460, sí. E o modelo que nos fixemos di que foi tocada desde 60 anos despois, desde o 1480 hasta agora, hasta a actualidade, sin parar. Sen parar. Prácticamente sin parar, sí. E sen pudrir, nen nada. Sí, sin pudrir nin nada. Sí, estou flipando. Ningún insecto se meteu nada. Pro tempo da conversa esta noite en Efervesciencia, achegámonos ao obradoiro de Pablo Carpintero. Pablo Carpintero é moitas cousas, é músico, artesán e investigador. Imos coñecer como se xuntan todas estas facetas. Pablo Carpintero é todo un referente no estudo da música e sobre todo dos instrumentos tradicionais galegos. Como músico, forma parte de grupos como Ultreia, a Requinta de Xiam, e para os ointes da Radio Galega, nos que me inclúo, estivo moitísimos anos colaborando no Lume na Palleira, no Recuncho da Palleta, coa Asociación de Gaiteiros Galegos. Bueno, e tamén chívame aquí a boa. E tamén no luar. E tamén no luar, vamos. Sí, no luar estuve en 11 anos. 11 anos. Bueno, digamos... Manuel, esa documentación. Bueno, a mellor teño algunhas sesgos aquí. Bueno, eu porque son bella, entón. Ah, Hombre, claro. E es moi luar, noviño. tú non o ves. Claro. Pois,
Xa podemos dicir que entonces temos que dicir músico, artesán, investigador e influencer. Casi. Mega influencer. Claro, e ademais estar aquí como estar casi nun Santum Santorum, porque, como decía a Boa, estamos rodeados de instrumentos, a luz, ademais... Estou rodeada de gaitas. A luz é ben tenue. Eu nunca pensei que ia traer a Pablo Carpintero a Efervesciencia, porque sí coñecía a súa faceta como músico, pero resulta que mirando a programación do Concello de Santiago, vin que había uns concertos didácticos sobre música e evolución, no que estaba aí Pablo Carpintero con Rosa Sánchez falando da evolución dos instrumentos. E eu, esa misturanza, deixoume fascinado. Pablo, como son esas charlas obradoiros nas que tocades, non sei, 40 instrumentos, ou non sei 40 e pico instrumentos tocamos a Rosa e máis eu, sí. Eso foi unha idea que se foi perfilando ao longo do tempo, porque... Foi unha charla que foi evolucionando tamén. Sí, foi evolucionando. Eu cando empecé a ir ao campo a falar coa xente maior, fun sempre coa perspectiva dun biólogo que eu son. Eu argallei unha serie de preguntas que me interesaba que a xente me respostara. E entre esas preguntas había moitas que tiñan que ver con como se comportaban cando eran nenos, cando eran adultos, en relación coa música. Eu falaba moito con xente de historia, con antropólogos, e esta xente sempre tiña a extraña visión de que a cultura e a bioloxía non tiñan nada que ver. É dicir, que a cultura non se podía rexir por leixes tan xerais como a da selección, máis concretamente da selección natural. E a mí aquilo parecía unha cousa tan extraordinariamente extraña que dicía, pero como pode ser eso? Se a cultura ten que ser unha adaptación para a supervivencia, non pode ser de outra forma. Pero esta xente estaba empeñada en que non. E eu digo, tampouco lle daba moita importancia ao asunto porque eu era biólogo e dedicábame ao meu. E pouco a pouco fume dando conta de que entre todos esos comportamentos desa xente maior se podían explicar a maior parte delas dende a evolución. E despois de bastantes anos naceu unha disciplina que se chama a biomusicoloxía, que justamente era eso. E xente como a min, pois doutras esferas do planeta que se dedicaron a explicar feitos musicais desde o punto de vista da bioloxía. E o concerto vai deso, de explicarlle á xente que é o que ten que ver o comportamento musical da xente de antes daqui na nosa cultura tradicional, que é o que nos estudamos así a Rosa e eu con máis profundidade, coa bioloxía, nada máis. E é unha cousa que lles chama a atención. Creo que está ben. Home, que sobrevivir como gaiteiro nun bloque de pisos evolutivamente é moi interesante. Claro, eso se chama adaptarse ou morrer. Eso os veciños. Os veciños, claro. Eu non. Mira, Pablo, antes de ser frade fuches cociñeiro. Que me dis diso das beta-timosinas, As beta-timosinas son proteínas secuestradoras da actina. Pero ten algo que ver ca túa carreira como biólogo, non? Pois sí, eu estudiei as beta-timosinas que son... ao fin todo ten que ver con todo. As beta-timosinas son proteínas que permiten que o citoesqueleto das células, ou o esqueleto, que é capaz de facer que unha célula se mova, capaz de que unha neurona provoque unha dendrita e se conecte con outras, todo eso que fai o citoesqueleto, ademais de que ora hai xente que di que no propio citoesqueleto reside a cuestión básica da conciencia. Hai algúns matemáticos e físicos que sosteñen eso, que me chamou moito a atención. Penrose anda por aí. Penrose que anda por aí, non? Penrose anda nesa hipótese. Que a min me chama a atención eso moito, porque eu son da creencia que a física cuántica pois ten moito que ver coa realidade na que vivimos diariamente. Inda que este aí a un nivel tan básico, creo que cousas desas tan extrañas pois que teñen a súa explicación nesa outra cousa tan extraña que esa física. E eu estudiaba a timosina beta-4, unha proteína do citoesqueleto. Pois sería nunha vida anterior, meu fillo, porque non sei onde sacas tempo para estudar tantas cousas e relacionar. Eso que me digan colegas. Que pasada. E aquí, unha das cousas que nos encantan en Efervesciencia é tecer estas relacións
entre diferentes disciplinas, e sabemos que Pablo Carpintero asune estes dous mundos, pero queremos dar un paso máis alá. Un amigo de Efervesciencia é Antonio Salas. Antonio, moi boas noite. Moi boas noites. Antonio Salas é profesor da Facultade de Medicina da Universidade de Santiago e experto en xenética de poboacións, pero, ademais, un entusiasta da música, non si, Antonio? Pois sí, fais o que se pode, pero non, obviamente non ao nivel de Pablo, ni moitísimo menos, son aficionado, sí. Bueno, imos ver aí os nesos aí que ocorren, e a primeira pregunta, xa que estamos xa todos presentados, como naceu a primeira música? Cal é a primeira música? Levamos a música nos xenes? Que pensades vos dous, desde as vosas perspectivas? Para min está bastante claro. É certo que faltan estudios, pero dende o punto de vista da xenética, hai algún estudio que, digamos que existe na xenómica de hoxendía, que as técnicas que existen hoxendía, podemos analizar os xenes e ver esas pegadas que deixou a selección natural. Neste caso, por exemplo, en concreto estou pensando nun traballo que estudia os sinais de selección positiva no xenoma. É dicir, hai maneiras, tamén necesitas certas capacidades computacionais, para estudar eses fragmentos do xenoma que poideron estar expostos á selección positiva. Porque a selección deixa unha pegada sempre. Hai unhas variantes xenéticas que, digamos que son arrastradas nunha dirección concreta, e toda a variabilidade que ten asociada, que en inglés chamase hitchhiking ou autostop, toda esa variabilidade vai asociada, se coevoluciona, non somos capaces de detectar eses fragmentos que se chaman de homocigosidade, non? Son fragmentos que teñen unhas características diferentes ao resto do xenoma. Entón, facendo ese tipo de estudos, nos podemos ver eses vínculos que existen entre a música, igual que con outras características da bioloxía, e o xenoma, non? Que tipo de pegadas poido a música deixar no xenoma dos individuos, que despois explicaría, por exemplo, toda esa relación tan íntima, que Pablo tamén sabe moitísimo desto, que temos ca música. Esa relación que temos dende hai máis de 35 ou 40.000 anos, registrada a través de instrumentos que bueno, unha frauta de hai 35.000 anos estaba para ser tocada, non? E, por exemplo, hai frautas que se poden tocar hoxe en día que teñen 9.000, 10.000 anos, e hai sinais de selección positiva, como a da lactosa, que é a tolerancia á lactosa, que ten esa idade, non? Coincide co neolítico e con esa idade tan especial que é o sedentarismo e a agricultura. Vale, sí, está aí o xenoma 40.000 anos, instrumentos nos que temos registro, pero o mellor teñamos que chamarnos Homo musicans ou algo así. Para min é descarado. É que 40.000 anos en termos evolutivos é un suspiro, non é nada. É que esos sexan os primeiros instrumentos que se conservaron, non quere dicir ni moito menos que sexan os primeiros que se usaron. De feito, eu penso que está bastante claro que seguramente o primeiro instrumento musical que usamos os humanos, ou quizá antes de ser o que nós consideramos humanos, foi a voz, porque é un instrumento musical fantástico. E a ese nivel eu quero supoñer que a música está moi metida profundamente na nosa evolución. E lembro sempre unha frase que digo moito nos concertos, porque o mensaxe fundamental que facemos neste concerto de música e evolución é cal é a utilidade evolutiva da música. E a utilidade evolutiva da música foi descoberta xa, é a creación de cohesión social. O sea, que a xente se leve ben, pero xente, ao mellor non o podemos entender xa nin siquiera como humanos. Os primeiros grupos de cousas que se pareceron a nós, derivados de simios, eran grupos que necesitaron algo que xenerara cohesión social. Os simios usan, por exemplo, o acicalamento, non? O quitarse os piollos uns aos outros e tal, para xenerar esa cohesión social. O sea, eu quito os piollos a ti, tú quitasme os piollos a min, polo tanto, vamos a colaborar. E hai unha hipótese sobre a orixe da música, hai máis, que di que a música é un acicalamento vocal. O sea, cando un grupo humano xa medrou un pouco máis, é casi imposible que todos se acicalen a todos, e cantarse uns aos outros, como se fixo hasta agora, era unha forma de acicalarse socialmente. É dicir, se eu canto contigo, estou che indicando taxativamente eu vou colaborar contigo, porque senón non vou cantar contigo. Entonces, claro, que os grupos humanos naceron hai
4 millóns de anos, 3 millóns de anos, non o sei. Bueno, humanos por chamarlle humano a un Australopithecus ou a un Ardipithecus ou a unha persona desas... Bueno, deso rastrea moito Toño nos seus traballos de xenética de poboacións. Exactamente. Entonces eu creo que a música ten un pasado super lonxano. Non me parece que sexa unha cousa tan recente como 40.000 anos. Hai 40.000 anos xa falábamos seguramente, ou bueno, eso di a xente que estudia estas cousas. Pareceme que é algo moito máis lonxano, moito máis primitivo, moito máis pola súa necesidade para os humanos, non? Sí, mira, o malo, falábamos de música antiga, pero o malo é que, claro, podemos supoñer, pero non sabemos como soaba porque non temos grabacións de ningún tipo. E, bueno, eu no alén, pois, teño a sorte de que o meu Galileo, pois, é moi aficionado a tocar o laude e querría vir el, pero estaba de resaca e non houve maneira. Bueno, el aprendera do seu pai, Vincenzo, que sei que era todo un virtuoso, e non sei por qué teño a impresión de que o mellor non é así, por todo o que está descontando, non? Pero de que os homes tocan os instrumentos para engalolarnos ás mulleres desde tempos inmemoriais, pero aí están os gaiteros de Rosalía, bueno, xa quedoume bastante claro que pensades de outra maneira, que é algo moito máis primitivo, máis uterrino, máis instintivo, non sei. Sí, Charles Darwin fixo referencia na súa teoría da evolución a que o rol seguramente que xogou a música dende o punto de vista evolutivo. Darwin hoxe en día xa se sabe que patinaba pouco, non? E eu estou totalmente de acordo co que decía antes Pablo. Eu antes cando falaba das frautas de 40.000 anos, falaba de unha evidencia directa, non? De que hai instrumentos que se preservaron, que son instrumentos máis antigos que se preservaron, pero estou de acordo que o instrumento máis antigo de todos seguramente foi a voz. E curiosamente, en relación ca voz, hai uns xenes que mostran sinais de selección positiva. Un deles é o FOXP1, que é un xen que está tamén relacionado ca fala. É digamos que é un xen que está moi conservado, e está moi conservado tamén cos paxaros, con especies que distan de nós máis de 300 millóns de anos. É dicir, hai un vínculo seguramente moi ancestral que vincula eses xenes moitísimos anos atrás. Estamos falando de 300 millóns de anos, que non é pouco. Por eso non quería que quedara o pouso ese nada máis de 40.000 anos. Os 40.000 anos é un punto importante para situar un instrumento musical, como que temos agora. E simplemente resaltar que 9.000 anos é máis que suficiente como para deixar unha pegada, 9.000 solamente para deixar unha pegada no xenoma. A partir de aí veñen pegadas de especiación, veñen outro tipo de pegadas evolutivas, que non ten por que ser exactamente selección positiva, é outro tipo de selección. O sea, que mellor isto de falar foi falar e cantar o que iniciamos a vez, non? Sí. Bueno, Stephen Mitten mantén a teoría de que nós tuvemos unha musilingua, non? Que antes de falar con palabras simbólicas, de descubrir o simbolismo, porque ese é un rollo que está aínda moi mal descrito, en que momento os humanos descubrimos o que era un símbolo. Antes deso, que facíamos para comunicarnos? Antes deso hai millóns de anos de humanidade. Antes do simbolismo. Din que o primeiro obxecto simbólico ten 800.000 anos, pero non está nada claro. A partir de aí cada vez se complica máis o asunto e xa aparecen símbolos evidentes. Pero, ostra, en que momento os humanos empezamos a usar símbolos, que as palabras son símbolos, non pode ser moi atrás. O sea que antes deso tiña que haber un xeito de comunicarse eficaz. Moi eficaz, porque senón é a nosa forma de sobrevivir, é a comunicación emocional e de contidos, porque senón por eso o noso éxito precisamente, non? Entonces tiña que haber outro sistema. Eu da musilingua encántame. Cando un Australopithecus lle dicía outro, ui, pois a outro xa iba entendendo cousas. Sí. Antes falaches tamén unha cosa moi interesante, e é un dos sentidos importantes da música é o sentido de cohesionar os grupos. Mencionei unha data interesante, que son esas frautas que teñen 9.000, 10.000 anos, porque esa é a época do Neolítico. É unha transición, unhas etapas evolutivas máis importantes no Homo sapiens, dentro da nosa especie.
é a transición da caza e recolección á agricultura, non? O sedentarismo. E iso foi máis ou menos, aí depende do sitio, pero hai 12.000 anos, a Galicia chegou, tardou máis en chegar, pero estamos máis ou menos nesa época, nos 9.000 anos. E precisamente no sedentarismo, na agricultura, é onde se dá máis, onde a cohesión social cobra un rol máis importante. Na caza de recolección tamén, pero no sedentarismo máis porque hai máis agrupamento, é unha época de transición moi importante. Máis poboación tamén. Claro, exactamente, aí Sí. surden máis tamén pegadas evolutivas relacionadas cas infeccións, porque tamén hai máis poboación. gregarismo, exactamente. Efervesciencia, dúas ciencias en contraindicación. Efervesciencia, dúas ciencias en contraindicación. Efervesciencia. Mira, falando de frautas máis recentes, non por iso que non deixan de ser antigas, resulta que o teu último experimento, Pablo, foi reproducir dúas frautas que aparecen, atención, nas cantigas de Santa María de Alfonso X o Sabio. Como soan esas frautas? Porque eu vexo as miniaturas das cantigas e gústame ver onde poñen os dedos. Ademais, semella que hai un flautista que colle o instrumento de xeito un pouco raro, e non será que en cada pobo tocan unha frauta con diferente afinación o do veciño, e isto fai que, bueno, que sexa unha afortunada casualidade, que sería boa atopar máis sitios para poder comparar, verificar esta hipótese tan fascinante. O sea, ti conseguiches o son, o mellor, só dunhas frautas que pertencían a un pobo concreto. O mellor no pobo do lado xa poderían soar distinto. O asunto das frautas traveseiras é moi complexo, porque, mira, a representación das cantigas é a primeira representación verdadeiramente boa dunha frauta traveseira na cultura occidental. Na cultura oriental, as representacións de frautas traveseiras ben representadas teñen 2.000 anos de antigüedade e corresponden ao norte da India ou ao continente asiático. A India, perdón, non ao asiático. E isto foi moi curioso, porque, bueno, eu reproduzo os instrumentos das cantigas, porque me gusta intentar ver como sonaban esas cousas basándome nas dimensións corporais. E cando eu fixen eso con estas frautas, salíronme unhas frautas que se parecían extraordinariamente aos bansuris. Os bansuris son as frautas tradicionais do norte da India. Entonces, claro, eu pensei, carai, que cousa máis rara, que isto se parezca tanto a un bansuri, cando as frautas xa que se conservan renacentistas de aquí do Occidente, que as primeras que se conservan pois son do século XVI, son frautas que en esencia é o mismo. Unha frauta non é máis que un tubo con os buratos, ou sea, nada máis. Pero a estrutura das frautas renacentistas son moito máis pequenas, o son é moito máis pechado, o dos bansuris é un son moi aberto que permite moita flexibilidade nas notas. Cando fixeches a reproducción das flautas, no primeiro momento, isto contas nun vídeo que se pode ver no teu canal de YouTube, contas fantásticamente ben, te chocaba un pouco a escala que producía, a tonalidade, e tiveches aí axuda aí dun compañeiro de Oli Giraldez, que foi o que me dixo, o que deu a pista aí, non? Isto parece un bansuri, así de pasada. Cando yo levei para enseñar, yo digo, hola, Oli, mira, fixen a reproducción da flauta das cantigas, a ver, déixame ver, non sei que, isto que grande é. A ver, toca aí, e dixo, carai, que son máis aberto ten, e dixo, parece un bansuri. E eu dixo, parece un bansuri. Ostra, pois é verdad, parece un bansuri. E entonces fun a internet a intentar buscar que relación había entre os romanís, que son a xente que vive nesa zona da India, que usan os bansuris, e se había algunha relación coa Península Ibérica. Resulta que atopei un artigo de xenética de poboacións do que un dos autores é colega de Toño, polo visto, que me acaba de decir hai un rato exactamente, no que decía que os romanís chegaron aquí aproximadamente hai 950 anos. E iso... E trouxeron aos seus instrumentos. Home, eso é descarado. Cando unha poboación se move, leva a súa música. Claro, eso non ten discusión ninguna.
este é un traballo en Current Biology no que falamos en efervesciencia con David Comas. De feito, escribilla David e dixo, mira este vídeo de Pablo Carpintero. Me dixo, que interesante, non sabía que as miñas investigacións podían chegar aí. Pero que non é eso, senón que tamén o grupo de Antonio Salas, vos tamén estudastes, neste caso, o xenoma mitocondrial tamén do pobo romaní, tamén vistedes tamén esta conexión. Sí, fixemos algo máis que os xenomas enteiros de mitocondrial, pero a idea, efectivamente, nos vimos a conexión na nosa poboación de estudo, a máis foi poboación da Península Ibérica, que digamos que o cul-de-sac da expansión romaní, porque, bueno, logo despois cruzaron o Atlántico, non? Pero sí, hai poboación romaní en América tamén, en Sudamérica, en Argentina e por aí. Pero, digamos, naquela época este foi o punto final, como de moitas outras expansións, non? Galicia foi un extremo desas expansións desas épocas. Nós tamén vimos esa conexión que tamén da que falaba David no seu traballo, de que efectivamente son poboacións que teñen un componente endogámico moi forte, porque normalmente se misturan pouco cas poblacións cas que entran en contacto, pero algo se vai misturando. Nós, de feito, fomos detectando, si un pode mirar no xenoma dunha persoa, que fragmentos se corresponden, que fragmentos do xenoma dun se corresponden con distintas zonas do mundo, non? Cada un de nós ten a pegada dos seus ancestros xenealóxicos. Entón podes ver, facer unha trazabilidade de en que momento cada un deses fragmentos se foi integrando no xenoma dos romanís. Entón nos vemos que efectivamente hai moita endogamia na poboación romaní, e que a orixe do componente máis ancestral das poboacións romanís que viven en España provén a orixe esa de hai 1500 anos no noroeste da India. O sea, é unha conexión moi chula, moi bonita. Que é xusto onde é o Bansuri, entón? Sí, o Bansuri é dali, pero non só eso, é que hai unha coincidencia, a mí das coincidencias nunca non me fío delas, eu sigo o principio de que hai causas e efectos, non? Entonces, despois dime conta, ostra, pero seguido D'Arezzo formulou a teoría modal medieval daqui, 100 e pico anos despois da chegada dos romanís. E resulta que os romanís, cando viñeron aquí, xa tiñan escrita a súa teoría modal, que é unha teoría modal enormemente complexa, moito máis complexa que a medieval daqui, e que abrangue toda a teoría modal occidental. O sea, a música clásica hindú é terriblemente máis complexa que a nosa música medieval, moitísimo máis. Entonces, claro, isto non será unha casualidade. O sea, para min, na miña idea, na miña intuición, toda esta música medieval, a formulación dos nosos modos, non é máis que unha reducción, seguramente por influencia desos romanís que viñeron aquí. E eu isto comentello a Carlos Villanueva, que é catedrático de música medieval, unha das persoas que máis sabe, dixenlle, oye, Carlos, e alguén algunha vez comparou, siquera, como é a nosa estrutura da música medieval coa música medieval hindú? E dixo, eso non o fixo ninguén. E dixo, desde logo hai que ver como somos os occidentais de... Verdad? Porque moitas veces estamos pensando no flamenco, porque os flamencos son romanís, non? Estamos pensando no flamenco como unha influencia do norte de África ou cosas así, cando en realidad a influencia non é daí. Pode ser que no norte de África tamén chegara, pero é que os norteafricanos teñen un mogollón de influencia hindú tamén. O sea, como se toda a música aquela da India, que estuvo super desenvolta, ainda está, nalgúns aspectos moito máis que a nosa, no aspecto da melodía moitísimo máis, como se fora chegando tanto polo norte de África como por toda Europa a través desas influencias, pero o que me chama a atención é que ninguén con unha cousa tan evidente como o parecido entre a teoría modal nosa e a hindú non dixera, haberá algunha relación? Eso son o feito de que ganara Óscar a mellor canción original unha canción hindú este ano, pois o mellor é que as mentalidades están cambiando. Oxalá. Mira, como dicía antes, Pablo non parra, non parras, e xa estás a piques de ler a segunda tese de doutoramento.
Ou seja, como te teremos que chamar agora? En vez de doutor, bidoutor. Eu penso que é mellor que se arresten que se sumen. Pero o máis alucinante o máis alucinante é que estamos no lugar idóneo para facer este anuncio, porque é unha tese que ten que ver cas gaitas de fol. É unha tese que produciu un resultado que a min, a verdad, fíxome caer as vaguas. Sí, emocionoume moito, porque isto saliu dunha idea moi tonta, é moi obvia, que é que os dedos dun gaiteiro desgastan o punteiro ao tocar, igual que os pés dos pelegríns desgastan as escaleiras da catedral. Non, é unha idea tonta, pero é unha idea que un día estando no museo, pois tomei conciencia dela. Carai, aquí hai dous punteiros do mesmo artesán, máis ou menos da mesma época, pero este foi tocado por un profesional, está moi desgastado, e o outro non. Entonces pensei eu, carai, ao mellor podíamos estimar a idade que ten unha gaita polo tempo de uso, porque polo menos, sabendo canto tempo foi usada, permitiríanos colocar pois un mogollón de gaitas que ahora non sabemos que idade teñen, polo menos nunha idade mínima, porque o tempo que foi tocada é unha idade mínima que teñen. Claro, porque depende do que practicase ese gaiteiro, claro. O curioso do asunto, o curioso deste asunto é que, claro, cando eu voltaba dali do museo con esa efervescencia na cabeza de que como se podería facer eso, viñanme á cabeza mogollón de variables, cantas horas toca un gaiteiro, de que madeira está feito o punteiro, como é de abrasivo o sudor dun gaiteiro respecto do outro, canto presionan os dedos dun gaiteiro respecto do outro, e dixen todo isto non é imposible que poda ser controlable de alguna forma. Pero despois pensei, bueno, pois mira, vou coller os punteiros de xente que sei cantos anos tocou, non cantas horas tocou concretamente, porque eso ninguén o sabe, pero cantos anos tocou, sí. Vou coller punteiros de xente que sei cantos anos foron tocados e vou facer unha relación entre a cantidade de anos que foron tocados e o desgaste que teñen. A calibraches aí a escala. Exactamente, fixe unha regresión, cuya regresión dá un coeficiente de 0,90, 96, creo, algo así. Eso é espectacular. O sea, ese coeficiente de regresión casi non se... raya a perfección. Cuidado, que claro que hai xente que se te está demasiado perfecto, non pode ser. Non pode ser, vale, para mí sí que podía ser. E despois, cando a iso lle faz o que se chama o coeficiente de determinación, que é dicir, en que medida o desgaste depende dos anos de uso, non das horas de uso, sino simplemente dos anos, era 0,86, creo lembrar. O sea, isto quería decir, o 86% do desgaste que se atopa nun punteiro depende dos anos en que foi usado, e o 15% restante depende das outras variables que a min se mantollaban incontrolables. E ao ter ese resultado dixen, ostra, pois agora será con isto, xa está. O sea, poderei tirar por aquí, haberá que facer experimentos, haberá que mirar durezas de madeiras e moitas cousas, pero simplemente con isto sei que vou chegar a un resultado bon. Entón ven calquera pola túa casa que atopou unha gaita, eu que sei, nunha excavación de non sei onde, ti poderías cunha certa fiabilidade dicir, bueno, pois isto ten como tanto, mínimo, sí. Como mínimo tanto cunha tempo. certa, o asunto é que o modelo que fixemos ten unha precisión que os galegos diríamos demanda carallo. Demanda carallo. Sí, porque, mira, cando fixemos o modelo que me axudou o meu amigo Iván Area, que é matemático, meu pai tamén, miña irmá tamén, que tamén son todos matemáticos, bueno, entre todos... non sei se logo na casa seguides, porque entrando por aquí vimos unha chea de figuras de papiroflexia, pero esas matemáticas que molan moito. Unha colección impresionante. Sí, bueno, esa é da miña filla que vai ser historiadora, e a outra filla... Non, as miñas fillas non son matemáticas. Son matemáticas nalgúnas cousas. Alguna xenética anda por aí. Nalgúnas cousas, sí. É que os matemáticos e os artistas teñen moito que ver, Hai un mogollón de matemáticos, músicos, por exemplo. Sí. Mogollón. Sí. A matemática e o arte... E actores e actrices. Exactamente, sí. E tiñamos aí a Iván Area da Universidade de Vigo. Exactamente. Iván, cando lle mostrei os resultados do modelo, que decía que había gaitas aquí en Galicia que teñan 500 anos de uso, dixome, isto témolo que comprobar. Cando lle enseñou meu
meu pai dixo, isto é imposible. Como vais a estar un instrumento tocado 500 anos seguidos? O sea, gaiteiro tras gaiteiro, isto é imposible, isto está mal. Metiches a pata por aí en algún sitio, no modelo, ou vedito a saber. Pero Iván, non, o Iván sempre cree en min. Entonces dixo, non hai nada como fe dos pais nos fillos. Entonces dixo, vámoslo, temos que comprobalo de alguna forma, vamos poñer pasta da universidade, tú pos isto como unha tesis na universidade, eu pago as mostras do carbono 14 a ver en que medida o modelo se axusta ás probas do carbono 14, porque o carbono 14 dá unha idade máxima da gaita, que é o tempo no que morreu a madeira coa que foi fabricado o punteiro. E o noso modelo o que dá é unha idade mínima, o tempo que foi tocado, porque non sabemos os tempos que pudo descansar. E o sorprendente é que nas gaitas máis antigas, pois con 500 ou 600 anos de antigüedade, a diferencia entre a proba do carbono 14 e o modelo era de 100 anos. O sea, 100 anos que pasan entre que imagínate que a madeira está un pouco no interior do couso do árbol, 10 anos ou 15 que pasa para secarse, que tal... Non é diferencia. En gaitas moito máis cercanas, porque fixemos probas do carbono 14 nunha serie de gaitas pois que sospeitábamos que eran do 18, do 19, pois do século 16, do 17, fixemos 5 probas por hora. E como medides? Con que precisión tedes que medir canto se desgasta o burato? O desgaste nun punteiro é moi fácil de medir. Moi fácil de medir. Hai unha fórmula matemática que a pode facer calquera, porque é o teorema de Pitágoras, simplemente, e é unha fórmula moi faciliña. O sea, cun calibre, simplemente, un pé de rei normal e corrente, tú podes medir con moitísima precisión o desgaste que ten o punteiro, simplemente porque se dá a circunstancia de que os punteiros foron feitos en tornos, e polo tanto son perfectamente circulares cando salen. Ademais, despois comprobamos tamén se esa fórmula era fiable, ten unha fiabilidade impresionante, por esa circunstancia de os punteiros seren circulares. Entonces é moi fácil de medir o desgaste nos punteiros. Diseñamos unha especie de punteiro medio, por decirlo así, non? E tamén usamos punteiros que estaban nos extremos dos tamaños, porque aquí influye o tamaño do burato, o gordo que é o punteiro, a madeira que ten, entón fomos analizando diferentes tipos de madeira, fixemos extremos de tamaños de punteiros, fixemos un punteiro medio, e vimos como iba avanzando o desgaste nesos punteiros, porque en realidade por que se desgaste o punteiro, se é un dedo, se é o ácido do dedo, se é unha navalla, se é un chorro de area, iso non importa nada. O que importa é ver como avanza o desgaste e poder eso relacionalo cos anos de uso, que foi o que fixemos. O procedimento era unha chorrada, ao fin e ao cabo fixeno eu, que non son matemático, o sea, son biólogo, é unha estadística bastante básica. Por eso que a ciencia é potente, cousas moi básicas son moi potentes. Chamoume a atención eso. Iso é o que faz ti é tecnoloxía punteira, nunca mellor. O máis interesante de todo isto foi demostrar que nos últimos 500 anos os modelos de gaitas daqui do noroeste non mudaron ningún ápice. Ningún ápice. Iso foi o que a min me fixo saltar as bágoas, porque dixen, carai, a xente daqui leva 500 anos polo menos tocando o mismo tipo de gaita. E polo tanto, penso eu que leva 500 anos usando a mesma técnica de tocar. E supoño eu tamén que algunhas das pezas que esa xente tocou siguen aí. Porque eu entendo a música un pouco como un estrato, como os estratos xeolóxicos. É dicir, na nosa música actual habrá música que veña dai 2 millóns de anos, dai 1 millón, dai 500 anos e dai 10 anos. Eu entendo a música así como con unha estratificación. Entonces, ver que había gaitas tocadas de 500 anos, díxome, aquí estou seguro que eu estou tocando algunha peza que leva 500 anos en uso. Teño unha dúbida técnica. Esa gaita, o que se conserva realmente é o punteiro, non? Canto da música que sai dunha gaita depende do punteiro? Vale, é que é unha pregunta de ignorante. É a gaita de Tilbe, non? A gaita de Tilbe. Sí, de Xan Tilbe, o Xan de Campañó. A música que se fai coa gaita, en realidade, ten moito que ver coa música hindú e tamén coa música medieval. É unha música que se apoia nun bordón.
O bordón produce uns harmónicos e o punteiro que intenta é establecer unha boa relación entre os harmónicos do punteiro e os harmónicos do bordón. Isto é Pitágoras. Sí, é Pitágoras, literalmente. O que se intenta, a sensación de afinación neurolóxica é unha sensación de coincidencia de harmónicos. Esas notas moi finas que nós non percibimos nas notas, pero que percibimos como sensación de afinación, de que as cousas cadran, de que cadran ben. Eso o home e as mulleres descubrirono, sabe Dios cando, hai moitísimo tempo. Por eso, desde hai milenios se usan músicas con bordón, porque o bordón produce esos harmónicos e o que faz é xenerar música sobre eles, de forma que coincidan. Esa é a música hindú, por exemplo. Exactamente. Estou escoitando na miña cabeza. A perfecta coincidencia e a perfecta afinación dun músico facendo melodía, non armonía, sino melodía sobre un bordón, facendo que todo coincida, porque cando eso coincide, cando un gaiteiro como Xan Tilby tocaba a súa gaita, estaba metido como nunha campana de harmónicos, porque as gaitas estas de Pontevedra tan antigas levan a maiores do roncón, que producen uns harmónicos moi graves, levan un bordonciño moi pequeno que produce uns harmónicos moi agudos. Entonces eso é, cando un gaiteiro toca cunha gaita desas ben afinada, é unha sensación brutal, porque a parte da propia melodía que está tocando o gaiteiro co punteiro, hai outra melodía paralela que son as resonancias desos harmónicos. Entón hai dúas melodías sonando ao mesmo tempo, e é unha cousa fascinante. Ferve chocú, ferve chamente, guaboa de Einstein, do Manuel Vicente. Bueno, está claro que hoxe estamos aprendendo moitísimo, Manuel. O que se pode aprender da música, ou seja, a música non sirve só para pasar o rato. Podes aprender porque nos afecta de mil maneiras, incluso xenómicamente. Si é unha boa pregunta para un xenetista de para un poblacións. xenetista. Home, temos un aquí. Vaya, que casualidade. Que casualidade. Pois, a ver, podo adiantar que por experiencia propia, porque nos fixemos estamos O sea, un pode mutar escoitando música. O que miramos non é o que está escrito no xenoma, sino como se expresa ese xenoma. O xenoma é bastante inmutable, non é inmutable de todo, porque de feito hai moitas enfermidades como cancro, non? Ou algúns tipos de cancro que dependen de mutacións somáticas, como o melanoma, non? Pero digamos que o xenoma é bastante inmutable, vamos deixalo aí. Pero o que nos estudamos aquí, neste caso concreto, é como se expresa ese xenoma. Os xenes están como un libro, o libro non significa nada se non se lee, non? É como se temos un libro nunha estantería que non o abrimos para ler. Pois imagínate que nos estudamos como se expresa ese xenoma cando ti estimulas a unha persoa con música. E sí, podo adiantar que efectivamente o noso xenoma cambia se ti lle aplicas unha píldora musical. Non falando de tratamentos non farmacolóxicos, pois a música é unha especie de estímulo que provoca que unha alteración en como se expresan eses xenes. E ademais esa alteración ten moito que ver con xenes que están relacionados con neurotransmisión, co cognitivo, ca memoria, e iso tamén nos leva a ese vínculo tan interesante que existe entre a música e que de feito se está utilizando moito, os neurocientíficos coñecen moi ben, entre a música e as enfermedades neurodegenerativas. Pero afecta positivamente ou tiñan razón todos aqueles que nos 50 dicían que a música de Elvis era a música do demo? Porque viña dos negros. O millor... Esperemos que afecte positivamente, non? Pensamos que sí, non estamos... A ver, os neurocientíficos saben moitísimo máis deso que nós, porque levan moitos anos estudiando isto. De feito, é a única, xunto cas ciencias cognitivas, son os únicos que realmente fixeron esforzo científico explorando esos beneficios. Fixemos aí unha revisión hai pouco, en donde podemos constatar de que de 103 traballos que hai en relación á música e ao Alzheimer, 100 deles, creo que era máis ou menos o 97%, teño esa porcentaxe na memoria, reportan algún tipo de beneficio no ámbito, sobre todo, da memoria e do cognitivo, pero tamén na ansiedade, no estrés, etc. Esos son traballos publicados en revistas revisadas por pares, non son traballos que son accesibles para calquera, non?
Nós o que estamos mirando é a parte máis xenómica, o que está nas bases de todo eso. Que este proxecto sensoxenómica. Sí, efectivamente. E o ano pasado, de feito, fixemos aí uns concertos experimentais que a Real Filarmonía de Galicia, no Auditorio de Galicia, que foron, bueno, xa moi espectaculares dende moitos puntos de vista. Nos que participaron tamén asociacións de Agadea, Aspanaes, Sarela, Kogami, Once, Compostela. Bueno, foi unha experiencia moi atractiva dende o punto de vista tamén humano, non? Me pareceu unha iniciativa moi interesante. Está mal que o diga que me diga eu, pero me pareceu moi atractiva. Eu estou facendo así ca cabeza que unha idea brillante de poñer, de medir precisamente aí que pasa no Xenoma antes e despois de escoitar música, no que estades ademais en proceso de publicación, pido que nada, que tan asiña saian esas publicacións, esos papers onde se pon aí con datos, con números negro sobre blanco, todos estes achados, nada, que veñas aquí a Efervesciencia a contalo. Despois do concerto, pinchazo. Despois do concerto, pinchazo. Eu claro. encantado porque, vamos, non me chega o tempo de contar todo isto que estás aí. Necesito con urgencia transfusión de efervesciencia. Pablo é multiinstrumentista, así que se di, no? Que toca calquera cousa tocable, pero eu quería facer unha especie de concurso con todos vós. Quería que Pablo nos tocase un dos instrumentos que son un instrumento de nenos, por así decir, que aquí témolo en Galicia, que eu non coñecía e que hai unha historia. Entón, imos facer o seguinte. A persoa que se está a escoitar isto, a primeira persoa que nos mande un chío en Twitter dicindo o nome correcto do instrumento, pois imos regalarlle un libro de divulgación científica, un libro que se chama Estrelas Galegas da Ciencia, que é un libro ilustrado no que se conta 10 historias de persoeiros galegos do mundo da ciencia e que é apto así para todos os públicos. Pois escoitamos ese instrumento que vai ser o noso instrumento misterioso. Isto non é un sintetizador, non estamos fora no vento, é moi sinxelo. Bueno, pois se sabes o que é... Ten moitos nomes, ten moitos nomes. Bueno, pois tesme que dar unha lista dos nomes para ver eso, a primeira persoa que chie no Twitter un destes nomes deste instrumento, pois levará este libro. Pois foi un auténtico goce. Podíamos estar aínda moitísimo máis tempo. Unha pasada. Estar aquí, en Santiago, nas aforas, nunha casa, na zona aquí de... Isto sería Meixón Frío, non? Meixón Frío, sí. Estamos aquí en Meixón Frío, estamos na planta, no soto, temos aquí unha chimenea. Cantos instrumentos pode haber aquí, Pablo? Aquí hai uns 300 instrumentos. 300 instrumentos. 300 instrumentos. Cachán. Entre eles unhas 50 e tantas gaitas de fol, 50. Que é o que máis se ve, pero hai moitos instrumentos por aí. Lata de pimentón, tambor, bombos de diferentes tamaños, clarinetes punteiros, cornos, rabeles... Non, casi calquera cousa que te poidas imaginar da música tradicional galega. Outro concurso sería vir aquí intentar saber o nome de todos os instrumentos. Acertar a primeira vista cantos instrumentos hai. E logo vemos alá unha porta máis atrás, vemos xa tamén as ferramentas de traballo, de construcción dos instrumentos, de todas as réplicas que faz, que claro, aquí pasarás horas e horas. Sí, eu paso aquí mogollón de tempo. Sí. Isto ule a historia, ule a paixón, ule... A mí vanseme saltar as vaguas a min agora. Pois nada, sí, é moi emocionante. Isto hai que repetilo e ao mellor escoitar tamén un instrumento máis. Pablo Carpintero, moitísimas grazas por estar connosco en Efervesciencia. Nada, grazas a vos, que foi un placer estar con todos vos. E Toño Salas, tamén moitísimas grazas por deixarte liar e dicir, mira, temos unha confluencia aquí, unha idea tola que se nos ocorreu de montar este Efervesciencia e tardaches 0, segundos e dicir, eu apúntome. Moitísimas grazas por ver, estamos moi atentos a eses resultados de Senso Xenómica. Pois non podía ser de outra maneira, moitísimas gracias a vos e Pablo tamén por invitarnos a este santuario da música que para min, vamos, como podía decir que non? Para min foi unha experiencia magnífica estar aquí.
Efervesciencia. Patrocinado pola FECIT, Fundación Española para a Ciencia e a Tecnoloxía, Ministerio de Ciencia e Innovación, unha colaboración da Universidade de Santiago e a Radio Galega. Co apoio da Axencia Galega de Innovación da Xunta de Galicia. E co propio Pablo Carpintero interpretando unha gaita réplica da gaita de Tilbe de 500 anos, despedimos esta efervesciencia de música e xenética. Adeus!